Ola, alumnado de cuarto da ESO, imos modelizar a traxectoria dun balón de baloncesto que estivemos grabando estes días na pista do Instituto de Chapela. Para iso, abro o GeoGebra, tedes que abrir o GeoGebra, e tedes que importar diferentes imaxes que tedes na carpeta deste traballo, onde aparecen diferentes momentos, diferentes fotogramas, con diferentes lugares da traxectoria da bola en cada lanzamento. Entón, se premetes aquí no menú, premedes en inserir imaxe, pois dadeslle a buscar e tedes que rescatar as imaxes que previamente tedes que ter descargadas no vosso ordenador. Eu pois vou coller as de Mar Rodríguez. Ben, as de Mar Rodríguez son 7 fotos, aí cometín un certo erro, puxen demasiadas fotos, creo que con 5 abondan, así que non vou a baixalas todas elas, de acordo? Vou coller a primeira, Mar Rodríguez 1, apareceme aquí, vedes que o balón ainda está nas mans de Mar, pero xa está saindo das mans de Mar cara dirección Iago Collazo. Vou a inserir a Mar Rodríguez 2, vale, xa vai polo aire. Vou inserir a Mar Rodríguez 4, por exemplo, vou saltar algunha, de acordo? 4, a 6 e a 7. Vale. Vale, moi ben. Pois, fixadevos que estas fotos son fotos opacas, cada unha tapa a que ten detrás e tamén tapa o eixe de coordenadas. Eu quero reducir esa opacidade, poñer unha opacidade moi pequena para que poidan verse unhas fotos entre as outras e desa maneira poder adiviñar a traxectoria do balón. Para iso o que fago é premo nunha delas, desplazo un pouquiño para apartala das outras, doulle botón dereito, configuración e escollo en cor unha opacidade baixa. Vedes, casi non se ve. Agora collo a seguinte e fago o mesmo. Unha opacidade baixa. Collo a seguinte e fago o mesmo. Unha opacidade baixa. Collo a seguinte e fago o mesmo. Unha opacidade baixa. Collo a seguinte e fago o mesmo. Unha opacidade baixa. Vale, moi ben. Agora, se vos fixades, pois temos as diferentes fotos, podo vislumbrar, non, o por onde foi estando o balón en cada unha delas, pero tamén é certo que non están ben colocadas as fotos, debo colocalas con un mesmo punto de referencia. Se vos parece, vou escoller a canasta de baloncesto, vou colocar sempre en cada foto a canasta sobre a canasta, sobre a canasta, sobre a canasta, desa maneira teño ese punto de referencia fixo e podo ver xa como é a traxectoria da bola que despois teño que intentar modelizar a través dunha parábola. Ben, entón vou coller a primeira das fotos, vou colocar por comodidade o balón xusto no punto 00, de acordo? Vou coller agora a segunda das fotos, a B. Mirade, as fotos teñen sempre vértices, dous vértices, A, B, nomeados por orde alfabética. Entón a seguinte a B será a CD. Collo a CD e o que vou facer é colocar a canasta en riba da canasta, de acordo? A canasta exactamente en riba da canasta, para así que me quede ben colocada a traxectoria. A, B, C, D, E, F, fixade, pois aí vai a E, F, canasta en riba da canasta, E, F, G, H, canasta en riba da canasta, no, o GH este, moi ben antes o I e iota, tanto ten. Ben, entón, teño as... Vou darlle aquí a mover vista gráfica para poder desplazar este ou colocalo ben centradiño. Teño aí, si vedes, todas as fotos unha enriba das outras, vedes, por exemplo, que Iago Collazo se vai movendo, Mar tamén se move, non se move a canasta, que permanece sempre fixa en todas as fotos, e podemos ver dibuixada a traxectoria do balón. Entón agora trátase de buscar unha parábola que aproxime esta traxectoria. Para iso, bueno, vou quitar este menú de aquí que non me interesa e vou colocar aquí nesta zona esvaradores. Premolle aquí, esvarador, fago un clic sobre esa zona blanca, propongo un esvarador de nome A. Como H cuadrado o A, isto é unha parábola con ramas cara abaixo, que chamamos unha parábola triste, tamén se chama parábola cóncava, pois A sempre vai ser negativo, así que lle vamos dicir que vaya de menos 5 a 0, de acordo? Despois,
facendo un clic debaixo, creo un B de menos 5 a 5, e facendo un clic debaixo, creo un C, pois tamén de menos 5 a 5, inda que como coloquei xusto o balón centrado no 0, 0, na primeira foto, pois C vai valer 0, porque o corte co eixe Y da nosa parábola vai ser o 0. Entón, inmediatamente aquí en entrada coloco a fórmula que me interesa da parábola, que é Y igual a A por X elevado ao cuadrado. Por favor, para elevar é mayúsculas, acento circunflexo, ese chopeu, de acordo? Para iso tedes que primer está aquí á dereita do P no teclado, vale? Cuadrado. Despois doulle o botón dereito, a flecha dereita para baixar do expoñente e poño máis BX máis C. Vale, aí está. Por que non é unha parábola? Non é unha parábola porque A, neste caso, está valendo 0, por iso me queda unha recta. Vou a diminuir un pouquiño a vista gráfica, non tanto, e desplazala tamén, vale? Para poder... Agora vou mover A, B e C. Teño que facer unha cousa tamén, o botón dereito. Vou no esvarador A, voulle poñer un incremento de 0,005, porque necesito aproximar moito o valor de A, que se me veña de moi pouquiño, E no B voulle facer o mesmo. Configuración e aproximar tamén no esvarador un incremento de 0,005. Vale. Entón, con eses incrementos en A e en B, pois vou ir movendo A e B, e C en principio debería valer 0, porque efectivamente a parábola debe de pasar polo punto 0, 0, entón vou movendo A e B e aproximo a trayectoria, de acordo? Pois fixadevos que co valor A menos 0,17 e B 2,08 e C 0, porque efectivamente pasaba polo 0, 0, pois teño casi dunha maneira perfecta a traxectoria da parábola dese balón que lle lanzou Mar Rodríguez dirección Iago Collazo, e que Iago lle acabou dando coa cabeza. Sería, a fórmula da parábola sería menos 0,17 x cuadrado máis 2,08 x máis 0. De acordo? Vou a ampliálo un pouquiño máis. Isto é o que quero que fagades. Unha vez que facedes esta... Vedes a ampliación. Unha vez que teñades isto feito, pois tedes que guardar este documento con extensión .ggb, porque é un documento GeoGebra, guardalo nos ficheiros e cargalo na tarefa. Se non podedes cargar o ficheiro na tarefa porque pesa moito, entón subídeo a Google Drive e o que facedes é cargar na tarefa a ligazón ao voso ficheiro, que previamente tedes que permitir que o poida ver calquera, claro. Entón, facedeo así. Se pesa moito, subídelo a Google Drive, de acordo? Veña.